Terceira victoria consecutiva do Pontevedra, líder do grupo. Golpe de autoridade no último mes da fase regular. O derbi comeza con esta ocasión de Dani. O Pontevedra foi mellor, pero o Celta B con 0-0 no marcador tivo este testarazo de Maric. Bonís preocúpase. O Pontevedra buscou as bandas. Centro de Josu Rivas e Javi Hernández, o central celeste, en un pequeno lío. O partido racha os 25 minutos. O árbitro sinala penalti por inocente agarrón de Mourinho a Charles. Acción non moi discutida. E o curmando brasileiro, Igor de Souza, recolle o regalo coas mans abertas. 1-0. Ese era o 16º tanto na Liga de Igor. Mais o pistoleiro gardou unha bala para a segunda metade. Minuto 11. Centro de la esquerda e gol. 2-0. 17 goles na Liga. O segundo tempo foi un monólogo granate. Non houbo outra cor en Pasarón. Dominio, goles e oportunidades. E moitas. O equipo de Xavi Gracia apreta. E mediadas a segunda metade ten 3 claras. A primeira, Charles. A segunda, a acción que nace na banda dereita e remate de Igor. E como todo quedaba na familia, entre brasileiros, a terceira clara, esta. Centro, cabecea Igor e remate o poste de Charles. 2-0 en Pasarón. O Celta B mantense na zona media e o Pontevedra no máis alto. Líder.